Este mural, porque xa foi antes de todos os éxitos, de os premios que me deron, este ano que levo con tanto traballo. Xa contaron comigo antes, darlles as grazas que sempre confiaron en min, tamén o Concello que colaborou neste mural. Falando un poquinho máis do mural, pois a idea de Hipatia de Alexandria foi unha boa idea, porque, bueno, representa todos esos valores que queremos este día en concreto, tamén como dixeron no manifesto, é cousa de todos os días, non é simplemente dun día, e queríamos representar un pouco eso, a muller loitadora, e logo, bueno, no mural, sobre todo, pois, eso, ver a belleza dun mural que cando ves, polo menos dices que bonito, e representar eso, o tema do espacio, todo o que esa muller loitou por sacar adiante tantas cousas, tantos inventos, un pouco deso que eu estuve estudiando un pouco ca directora, e ainda me costa hoxendía entender moitas cousas de todo o que fixo.